A declaración do ENIL Vao Baluarte atópase na súa fase final de aprobación. Este complexo que se vai a protexer forma parte dunha superficie continua que se estende dende aquí ata a praia da Calzoa, na desembocadura do río Lagares. O areal da Calzoa e a súa duna non só posúen os mesmos valores ecolóxicos motivo desta declaración, senón que, debido á súa situación xunto á marisma do Lagares, albergan máis biodiversidade. E máis, a presencia de moitas especies de aves no Vao Baluarte depende directamente da existencia desta contorna. A declaración de precisamente este areal da Calzoa como espacio canino viu a repercutir rápida e negativamente na súa fauna silvestre e a comprometer a biodiversidade do ENIL. En base aos principios e obxectivos do Plan de Conservación do ENIL Vao Baluarte, Ecoloxistas en Acción solicita a Concello de Vigo e a Consellería de Medio Ambiente a protección deste valiosísimo ecosistema, non só porque o mereza por sí mesmo, senón tamén porque a biodiversidade do ENIL Vao Baluarte depende directamente da conservación da praia da Calzoa e da xunqueira do Lagares. Non sempre é sinxelo revertir agresións que producimos ao medio ambiente, pero neste caso penso que non é tan difícil, tan só fai falta vontade por parte das administracións responsables. É o único que pedimos.